Ti planteaste ter fillos? Eu creo que non, o mundo non está para traer fillos, tío. Eu penso que non tería un fillo nin por asomo. Polo menos nin agora e tal como vai a cousa, nin en moito tempo. Nin se pasara a situación esta toda, do fatal que está, non terías un fillo máis pediante, se todo vai mellor. Eu non estou preparado para ser un pai, nin para ter un fillo, non sería, non podría enseñarlle as cousas que lle debo enseñar, non podría ser un referente, non chegaría a ser alguén importante na súa vida. Acabaría cagando, acabaría sendo o que non quixen ser e acabaría facendo tantas cousas mal que é mellor nin intentalo, tío. E se a túa parexa che di que sí que quero ter un fillo, ti aí que fas? Ir a por tabaco. Que vou facer? Non pode ser! Se mañán te quedas embarazada? Aborto. Totalmente, sin pensarlo 2 veces. Que fago con un fillo? Con 18 anos, estudiando, sin cartos, vivindo con meus pais, bueno, evidentemente. Pero que fago? Non fago nada. E para traer unha vida tarde mal e arrastro non a traio. Que te parece? Non te sentirías mal Non, ao abortar? nada, para nada. Porque non é unha vida en sí, sabes? Ainda non é unha vida, ainda non... Ou ti pensas que sí? Non, para mí ainda non é unha vida. Por exemplo, vamos a ver, ti cando estás tido con un... Ti pensas que eso todo son vidas que estás... que tiras de ti mesma, meus pobres, non. Pois iso ven sendo o mismo. Un cacho deso que foi para ti, que estás despreñada, e nada máis, xa está. Non tes unha vida dentro, sabes? Tes aí algo que pode ser unha vida, pero non é unha vida. Para ti, se mañán quedes embarazada, e che dan o test de embarazo, nada, embarazadísima, vamos. Pois ti, para ti, abortar nese momento consideraríalo matar unha vida? A ver, que este tema xa é moi delicado, Ti que pensas? Eu son das que non juzgo eso, cada un coa súa vida, que faga o que queira, son moi liberal en ese sentido. Pero eu sí, para mí sí que sería matalo, é que como, non sei, é algo que está aí, telo, e vaise convertir en un ser humano. Entonces pensaría así e digo, joder, Pero claro, vaise convertir. Claro, Soraya, pero eso dentro vai, pouco a pouco, vai collendo vida, e ao final é o que é. O que eres ti, o que é calcar persona que anda pola calle. Eu creo que si che venche por algo, e despois, pois, tamén hai que pensar nas cousas bonitas, aínda que, eu que sei, intentaría ser positivo. Decir, bueno, pois se me veo tal, non sei, eu vexo non matar, pero sí que penso, digo, jova, é unha vida que podría vir e non ven porque eu, non sei, pensaría máis en el que en min, sabes, no bebé, sabes? Se penso en min, digo, no, pero se penso en el, digo, jo, daríame pena, non sei, creo que despois, se ao final decidira non telo, sentiríame mal por non telo. Entonces creo que esa culpa, non quero cargar con culpas. Yo me pensaría mucho lo de abortar por el tema de que es una carga muy, o sea, es una carga muy grande, mucha responsabilidad que tienes ya de repente, entonces, no sé, a ver... Pero claro, es que si lo piensas de otra forma, es matar una vida. Entonces... Una vida no, una vida empieza cuando naces. Claro, pero si lo abortas, o sea, está dentro de ti, está viviendo dentro de ti, entonces es construido vivo de todas formas. Está chupando de ti, está viviendo de ti. Si tú tienes vida, él está vivo. Si tú no tienes... ¿Por eso? No. Pero no está vivo porque tú estás viva. Pero te digo igual, o sea, el bebé se mueve, entonces se mueve, tiene vida. Es tu Yo lo veo vida. así. No es tuya propia, es la tuya. Por lo tanto, piensa en tu vida y no en la del bebé. Yo desde mi punto de vista lo veo algo más personal. Es tu vida, es tu decisión, es tu vientre. Matando una vida o no lo estés haciendo, incluso ya el feto se le pueda llamar un niño como tal, es tu vida, es tu decisión, es tu cuerpo y es un proceso totalmente natural. Si tú no quieres tener un hijo, no lo vas a tener porque otros quieran, eres tú. Es tu decisión, va a ser tu vida, vas a ser tú la que cuide de él, la que depende de una posición económica, padres, tu salud mental, y es algo muy difícil. Es decisión personal de cada uno.
Cada uno debería decidir lo que hacer, simplemente. O sea, no deberían influir ni religiones, ni terceras personas, ni tus padres, nadie. Eres tú y es tu niño y tú decides. Ya está. Yo siempre he dicho que estoy a favor del aborto porque todo el mundo debería poder decidir si quiere o no tener esa responsabilidad que decía antes Mario, pero yo creo que hay que verse la situación porque, sinceramente, no sé si al quedarme embarazada sería capaz de abortar, porque quieras que no, aunque aún no sea un bebé, piensas que es como una futura vida y es muy difícil deshacerse de eso, pero a la vez también tenerlo para dar una adopción no, porque aparte de que hay muchos niños que están en adopción ya, traerlo al mundo para después pues no darle una vida de cariño desde el principio tampoco me parece una buena idea. Entonces la verdad que tengo sentimientos encontrados con eso, o sea, no sé qué haría. A ver, é certo que é duro ter que abortar, sobre todo sendo tan xoven, pero eu se fose muller probablemente o faría. Se tuves un fillo con 17 anos, eu abortaría, creo que sin ninguna dúbida. Porque con 17 anos eu penso que... Antes sí, pero agora creo que as persoas con 17 anos son moito máis infantís que antes. Non poden coidar bebés, non poden coidar fillos, a pesar de que ao mellor hai 50 anos e o fixese. Por iso creo que sí que o faría, que abortaría, sin dúbida. O sea, eu creo que o que diste de que si abortas despois vas estar toda a vida pensando en que o vara pasado, eu creo que se o tes tamén... O sea, ao mellor ao principio non che chegan esos pensamentos, pero eu creo que ao final, xa no futuro, vas pensar e vas dicir, jova, eu quería ser isto, eu quería ir a tal sitio, eu quería estudiar tal cousa, agora ao final non poden estudiar por darlle ao meu fillo todo o que el quixo, sabes? O sea, eu creo que nas dúas vai haber ese golpe psicolóxico que che vai andar detrás toda a vida. O primeiro que faría sería falar con ela directamente, decir, vale, ti que necesitas? Despois, ti que queres? Facer todo o que fose posible. Obviamente, se decide abortar, pois decide abortar. Non vou coller a dicirlle eu, pero tamén o meu fillo, non sei que, porque a mí parece unha cosa moi ruín coller a unha persoa que non quere ter nada e dicirlle, sobre todo como... Claro, se levásemos igual 20 anos casados ou 20 anos saindo e levásemos 5 dicindo, pois hai que buscar o bebé, sabes, intentando, e de repente non quere, pois ten medio sentido que lle diga, pensei que queríamos un fillo, pero cando como unha persoa que non ten nada que ver comigo, coller e dicirlle, pois ti deberías non abortar, deberías ter un fillo, porque tamén quero ter un fillo, pois parece mal. Se quero ter un fillo, pois adopto. Tampouco podo estar agora, pero... Así que, non sei, eu personalmente, pois... Dependería totalmente da outra persoa. Seríame... Eso, considerame unha parte totalmente secundaria, pero apoio no que pudiese ser. Sendo honesto comigo mesmo, sendo consciente de min inteiramente, non sería capaz. Entón, pois sí, a ver, se ela quixera traer o fillo ao mundo e tirar con el para adiante, pois non sei, igual buscaría darlle algún tipo de apoio e tal, pero en verdade é unha situación moi complicada na que agora conto con toda a calma do mundo, pero creo que cando che pasa eu creo que de repente veste caexe o mundo en riba, veste cun agobio, cunha presión de todo, sabes? É unha cousa moi complicada, pero bueno, eu dubido moito que quixera tirar para adiante agora mesmo co tema, pero bueno, tamén falaría con ela e tal, porque tamén o lógico, o seu corpo, ela ten dereito a decidir sobre o que pasa, tamén teño que afrontar a miña responsabilidade. O meu primeiro situación, por exemplo, de ti non queres, como home non queres ter o fillo, pero a muller quere ter o fillo. Entón, eso te deixa un pouco entre a espada e a parede de ter que asimilar que, mira, é o que te tocou, pois tampouco podes escapar, así, é moi ruín. Voume por tabaco, non volvo, non. Tens que afrontar, ainda que sexa con 19 anos, 20, é que hai, macho. Ainda que non teñas igual a capacidade económica nin a estabilidade, pois hai que tirar con eso, realmente non podes decidir sobre eso. Claro. Yo me pongo luego, por ejemplo, en el caso de, pongamos un hombre cis, que pasó sin querer y la chica quiere tenerlo y él no, pues, o sea, luego que venga con, o sea, si lo han hablado y ella quiere tenerlo y él no, luego también no me parece correcto que le pida igual responsabilidades, porque si ya se desligó desde un primer momento y se lo dijo y ella pues siguió, o sea, quiso seguir adelante, pues, o sea,
Y luego es algo que pasa, que pides ayuda o tal a esa pareja, pero ya dijeron desde un primer momento que no querían nada, entonces no sé... Non é cuestión de falalo. Ya, pero es que como no está nada escrito... Xa. Neste caso, o sea, como que me parece super chungo, en plan, neste caso concreto, ¿no? En plan, dun home cis que se lía con unha chica e teñen, bueno, a chica quere ter un fillo e el non, entonces ela decide terlo, ¿no? E el deslígase, pero claro, eu como que me poño no corpo do home este e digo, vale, non me interesa nada ter un fillo ahora mesmo, pero, en plan, que trouxe unha creación, en plan, como chegas a un punto de decir paso totalmente de esto? A mí non me parece mal que ela, por exemplo, decida ter ese fillo ou esa filla e el se desentenda, pero despois que ela lle exixa, en certo modo, responsabilidades, joder, é que eu entendería a esa persona, sabes, en plan, a muller. Non sei ata que punto. Eu entendería os dous. Sí, eu tamén, pero como que son capaz, pois igual pola miña situación de muller, supoño, de empatizar con ela, porque igual dice, vale, me las podo arreglar perfectamente e despois ve que non, sabes, igual... Era unha amiga que xa tuvera algo con ela anteriormente. Ela tiña 17, eu 18, era o meu primer ano de carné, que me acordes. 17, 18, ela gusta moito a festa, é moi festeira, e un día estaba cun chaval antes de estar comigo e quedou embarazada. Ela pensaba que non era nada, e ao tercer mes de embarazo enterouse que estaba embarazada. E pegou o baixón, o que era mozo, que non era mozos, non quixo saber nada do rapaz, a día de hoxe non sabe nada do rapaz, é dicir, viven a 1 kilómetro cada un do outro, pero non quere saber nada dele, é como se renegara dele. Eu levame con ela, e despois de ter o rapaz, tu empecé a ter unha relación con ela, vale? Eu iba todos os días á súa casa, xunto a ela, estaba con seus pais, con súa irmán, e ti tes unha moza que ten un rapaz, non vas estar atenta á moza, e o rapaz alá nunha esquina, tirado. Eu axudáballe, cambiábao, estaba con el cando ela tiña mellor que facer algún deber ou algo, porque ela estudiaba neste colexio. Miña nai sempre di, ten cuidado, cuidado co que faz, e se usas condón tamén ten cuidado que podes romper. Sempre hai que ter cuidado. Eu, sinceramente, se poño un preservativo, eu sei se rompe. E a chavala tamén o sabe. A min rompeu unha vez, e súpeno e dixen, para que rompeu con un. Que rompeu. Cambiei na tal. Pero, daste de conta. E quen diga que non, ou é que non sinte nada, pero eu sempre, dou-me de conta. Todo no susto, eu mima, era que fago. Acórdame que tiña 50 euros na carteira. Digo, vamos á farmacia, tomamos a píldora, quedo máis tranquilo. E depois estaba a ela. É que non me baixa. Eu, tranquila, non me estreses a mí, non me estreses. Que xa estuve bastante acojonado. Tranquila, é normal, a píldora fai estes efectos. E da lá, un día antes, que leva moito sin baixar, non sei que. Eu, tranquila, mañan baixache. Dixenlle así por dixer, e ao día seguinte baixou eu, que che dixen, non hai problema. Pero, no momento, dixi, me cago en todo. Eu ese día agora e digo, estaba eu pensando, como lle explico a meus pais, chego a casa, contei isto, meteme unha hostia, e dime eso por xogar que as cousas que non se debe. Estaba eu así pensando, para min, foi contar a miña irmán, mi mai, que era que fixestes. Hai que ter cuidado. Es que yo ya tuve sustos. Y este fin de semana tuve un susto, que no os lo conté. Ay, también. Bueno, pues mira, yo me desperté el viernes por la mañana y veo yo un manchurro marrón. Y yo en plan, estás de coña. La regla se me fue hace 2 semanas. Y claro, como mi madre trabaja en el ginecólogo, pues yo la llamé en plan, mamá, es que ¿esto qué coño es? Y me dice, a ver, relájate, vamos a ver. Niña, esto puede ser el principal síntoma de embarazo, pero aún así todo tiene solución en esta vida, que igual puede ser por cualquier otra cosa. Y yo en plan, vale, bien, o sea, que aborte, ¿no? Y yo estaba pensando, yo estoy embarazada, es que Dios, estoy estudiando, no sé qué. Y nada, llegué a casa, a la LIN, y me trajo un test.
Y claro, me dijo, bueno, pues como tú nunca te hiciste ninguno... Mentira. Yo tenía que disimular porque no podía ser tan desastre. Ay, sí, ¿cómo funciona? Sí, sí. Pues tuve todo el fin de semana para buscar un momento con ella solos, tío, que estuvimos en casa de mis abuelos y mi madre con el test en el bolso. Y mis abuelos hablando de Sara la de Larín, que tuvo un hijo con 19 años, y mi padre estaba poniendo a parir porque no sé qué, no sé cuánto, y yo sí. Y mi madre descojonándose, ¿sabes? Diciendo, está pago. Y me lo hice ayer y negativo, ¿sabes? Pero es como... tensión, ¿sabes? Yo estaba pensando, bueno, pues tendré que dejar la carrera y bueno, pues luego ya la volveré a hacer, no sé qué, hablaré con Alberto, porque claro, porque tal. Y si fuera el primero, pues bueno, pero es que no fue el primer susto. ¿Y creéis que influye cómo piensan vuestros padres para decidir si contárselo o no? Hombre, sí, claro, joder. Yo a mi padre no se lo contaría de primeras ni de coña. O sea, ni de coña. Evidentemente que sí, influe muchísimo. E depende tamén moito de se vives solo con teus pais ou se vives tamén con teus abuelos. Na miña casa, eu chego mañá a miña casa e digo a mamá, mira mamá, estou embarazada. E os nada, 0,3 segundos está a miña abuela na porta dicíndome, e ti, como fixeches eso, é que estar mal da cabeza, ahora tens que telo. También te digo, es cierto que yo el año pasado tuve una experiencia, que es que me pusieron un DIU y me lo pusieron como el puto carallo. ¿Qué pasó? Que cuando me lo retiraron me dijeron, hombre, esto no te estaba haciendo mucho. Y yo dije, hostia, pues si no me estaba haciendo mucho, igual no puedo tener hijos, porque no sé, llevo un año con esto. Y esto a mí también me hizo replantearme cosas. Y me entró así un poco de susto, digo, a lo mejor no puedo ni tener hijos. Podían avisarme, ya que ya me iba haciendo la idea, pero no, nadie te avisa. Pero podes adoptar. Sí, adoptar siempre quise, eso nunca lo descarto. A ver, con o meu embarazo non foi un embarazo normal. Entreime de que estaba embarazada a poucas horas de dar a luz. Porque eu teño ansiedade. E a miña barriga fai cousas extrañas. Entonces, eses meses pensaba que era ansiedade, pero un día empezou a doer moitísimo a barriga. E aí á tarde dixen ao meu mozo, xa non son pas co dolor. Levoume ao médico, o médico levantoume así, e dixome, estás embarazada. Non creo que de moito tempo, pero estás embarazada. Faime unha ecografía e dime, ui, xa é máis tempo do que eu pensaba. Entón, ás 2 da mañán, xa non podía co dolor, levarme a urgencias, chego a Santiago e dime, estás de parto. Eu, pues bueno, vale. Entón, ás 2 da mañán, tiña que pensar, dixeronme, nombres, nen a Uxía, nen o André. Cando me dixeron no médico, empecé a chorar, pero non porque me dera unha mala noticia ou porque a ansiedade reaccioname así. Empezo a chorar cando non sei o que facer, choro. Pero despois de estar así en shock, iba tal, pensando. Despois no hospital, cando tuven, dixe, a ver, a vida moito non cambia. Tes unha responsabilidade, a miña moito non cambiou. Fun a mellor. E os primeiros meses, claro, a miña parexa tiña ansiedade, tiña que mirar por el, iba ao psicólogo con el, tiña que levantarme eu todas as noites, coidar da meniña, coidar del, porque el nin podía coller o coche, tiña que facer andar paseos con el para que se confiara, mentras coidar da meniña. Intentaba salir por culpa de que a meniña lle dera o aire, e hasta os 3 primeiros meses a meniña non saliu, basicamente, da casa. Estábamos con o seu pai a ver se puña mellor. Pero igual tamén foi do tempo que máis disfrutei dela. Salvo o malo da ansiedade, foi bastante ben. Ainda estaba así en plan, ás veces como cría, de despertarme a madrugada porque debe ser iso o instinto de nai, porque ti na escoitas chorar e igual ainda non desperta, pero ti despertas e aos 5 segundos desperta ela. Entón, eu despertaba así de madrugada, vía a cuna e dicía, hostia, non foi un soño, talla rapaza. Entón, non sei, costoume bastante acostumbrarme, pero
Tía que facelo pola meniña, por seu pai e por min, por salir adiante.